Moitísimas gracias aos ciudadanos de Santiago polo enorme caudal de confianza que depositaron en nós. Que saiban que responderemos a ese caudal de confianza con absoluta lealtad, con absoluta dedicación á ciudad de Santiago. Para nós, o dixen toda a campaña e o repito hoxe, Santiago é realmente o máis importante. E precisamente por ese mismo, hoxe rematou a campaña electoral e remataron as eleccións. Por lo tanto, a partir de mañán, chamo a todos os grupos políticos, independentemente das posicións que mantuveramos ata o día de onte, a traballar xuntos polo ben de Santiago. Temos que afrontar un reto que é o ano santo de 2021. Temos que sacar a ciudad de Santiago do lugar onde está depositada en este momento. Temos que levála a donde ten que estar, a ser o centro de Galicia. A ser o centro de España e a ser o centro de Europa. Temos que volver a ser unha referencia mundial, europea e nacional. Santiago non pode conformarse con quedarse aí, con resignarse a unha posición mediana ou mediocre. Temos que ser a referencia, porque Santiago, Galicia brilla en Santiago, e todos os galegos teñen que ter unha capital da que se sintan absolutamente orgullosos. E a nosa obligación é xustamente ofrecerles ao resto dos galegos esa capital que se merecen e esa capital que eles demandan. E chamo a todos, aos partidos políticos, as asociacións de empresarios, de traballadores, de veciños, todos temos que traballar xuntos polo mellor de Santiago para conseguir unha ciudad na que sexa cómoda para os ciudadanos, que protexa os máis débiles, que sexa igualitaria, que leve adiante políticas de vivenda en materia cultural en todos os ámbitos, que sexa unha referencia non só en Galicia, sino en España e en Europa. Podemos facelo. E se queremos, imos a facelo. Nos imos a deixar a nosa piel para conseguir ese obxectivo. E máis nada.